A vista de que as institucións internacionais non dan feito nada para parar o goberno israelí xenocida, un grupo de xente a nivel internacional moi comprometida decide organizar unha marcha pacífica en Exipto no mes de xuño, saindo en autobuses desde o Cairo cara ao norte e a 3 días máis ou menos camiñando da fronteira de Rafah, pero bueno, foi imposible facelo. 25 delegacións de 44 países, pero Exipto non colaborou, non deu permiso. De feito, fixo redadas polos hotéis onde sabían que estábamos as persoas aloxadas, en concreto no hotel onde estaba a delegación española, fixeron retencións, detencións, hubo que utilizar un plan B porque os autobuses xa era moi perigoso, claro, que nos concentráramos para ir en autobuses. Se nos dixo que intentáramos chegar a Ismaelía, que ali podían ternos a todas as persoas, bueno, máis ou menos seguras, pero foi absolutamente imposible. A policía coas forzas de seguridade impediron o paso polas carreteras, a marcha pacífica, por tanto, quedou abortada, seguiron facendo detencións e a xente retornou aos seus países, pero algunha xente xa foi a Túnez, porque a marcha era en Exipto, porque se iba a xuntar con unha marcha similar que viña de Túnez, que non lles deixaron pasar en Libia. E a flotilla da liberdade que a cara visible é Greta Thunberg, vale? E quedou en nada. A posteriori se reuniron todas as delegacións, viron que había que seguir traballando e acordaron montar o movemento global por Gaza. E agora son 88 países representados. E a acción foi convocar a Sumut Flotilla, que está conformada pola Freedom Flotilla de Greta, o movemento global, unha flotilla que sae de Túnez, máis outros barcos que se unirán desde Francia, Grecia, etc. etc. O obxectivo é chegar a Gaza para intentar abrir polo menos un corredor humanitario por mar, xa que por terra continúa sendo prohibido. Entón, mañán sae de Barcelona a flotilla española, 44 barcos con tripulantes de todo o Estado, xente voluntaria, e a xente que embarca asume o risco de ser interceptada polo goberno israelí, como pasou con todas as flotillas previas, porque a prepotencia que se lle permite ao goberno de Israel é algo nunca visto. A nosa preparación e disposición colectivas garante que calquera que ataque a floquilla se tope cunha ola de resistencia global inmediata e visível polo movemento global a Gaza dende Galicia. ¡Viva Palestina! ¡Viva!